Os queixos Arzúa, Ulloa e Tetilla teñen unha forte presencia en toda España grazas ao bo facer da queixería Casa Macán de Taboada. Con apenas 6 anos en funcionamento, a fábrica é hoxe unha das grandes de Galicia e a 15ª de España. A súa filosofía de crecemento está a piques de convertelos en pioneiros a nivel nacional cun queixo baixo en lactosa que lanzarán ao mercado próximamente. Casa Macán empezamos en xaneiro de 2004. Naquel momento creo que era unha fabricación de 500 litros cada 2 ou 3 días, que era o que facíamos, non? E había un empregado, non? E ahora mesmo estamos rondando os 50 empregados e, dende logo, o crecemento foi terrible, non? Nos temos que agradecer un pouquiño a parte do produto que o faremos ben, non? Pois senón non se vendería. A parte deso, pois un pouquiño a Mercadona, non? Que é un pouquiño que estamos presentes en uns 1.270 supermercados que ten a nivel nacional e os nosos produtos están presentes en todos eles. El queso que se hace aquí es todo de leche de vaca, pasteurizada. Hacemos, los tres tipos, denominación de origen Arzúa, Ulloa y denominación de origen queso Tetilla. Y luego además hacemos el queso de barra sándwich. Tenemos lo que es la sala de fabricación en sí, que es donde se sube la leche, se pasteuriza. Cuando la pasta está terminada, pues baja por una dosificadora y ya pasa a la sala donde se moldea. Pasa a las salas de maduración. Está a una humedad entre el 70 y 75%, a una temperatura entre 9 y 10 grados. Cuando el queso está listo para salir, pues pasa ya a esta sala, se le pone la etiqueta, se pesa, se paletiza y luego va a lo que es la cámara de expedición y ya lista para el transporte, con frío controlado y al supermercado y listo. En el laboratorio lo que se hacen son las analíticas, desde la materia prima, que es la leche que entra. Las demás analíticas que se hacen son ya de la producción del queso, el queso en sí. A nosa filosofía é crecer ano a ano e cada ano temos que vender máis e temos que crecer máis e facer novos produtos e novas cousas. Preto de 500 persoas participaron xa na modalidade stream de Kilómetro Cero, o programa que ten como finalidade redescubrir a provincia de Lugo a través do deporte e da actividade física. Un grupo da Asociación M de Meira estreou a Ruta Multiaventura, unha das 14 propostas do Kilómetro Cero Stream máis demandada xunto coas viaxes en helicóptero. É unha iniciativa realmente sorprendente. A verdade é que poder disfrutar do mundo rural da provincia lucense e poder practicar actividades que non están, digamos, ao alcance de nós diariamente, como pode ser o que estamos facendo agora, tiro con arco, ou canoa no río, pois, é unha experiencia realmente moi agradable. Realmente, non sei, moi sorprendente que a Diputación fixera esta iniciativa. Ben, ten sitios, rincos que parecen que estás noutro lado do mundo, que os das ciudades estarán lambéndose a lengua con nosotros estos ratos que pasamos aquí un día, que les poden pasar cando queiran vir aquí.
Bueno, foi unha experiencia moi bonita. A verdade, pasámoslo moi ben, é algo cansado, pero ves un paisaxe moi bonito e nunca o fixera. Non fixemos trampas, non. A verdade é que moi ben, moi ben. Moi ben. Un pouco mollado, nunca fixera isto, pero moi ben. Repetiría mañá mesmo. Bueno, mañá igual non, porque vamos ter agujetas, pero... O que fixemos foi basicamente aprender a usar as brújulas. Nada, é un recorrido no que hai unhas tarjetiñas e vas te centrando na brújula e vas seguindo todo un camiño, dando a volta hasta volver ao camiño de salida. Sí, está bonito, interesante. Ahora polo menos sabemos utilizar unha brújula. Voltamos a Mariña, onde este domingo tivo lugar a Feira de Gando de Cervo, que recuperou hai 3 anos a Asociación Cabaleiros do Xunco. Transaccións de gando a primeiras horas da mañá e carreiras de trotóns e burros, máis paseos a cabalo polo serán, coas imaxes e os seus protagonistas, despedímonos. Grazas por nos acompañar. Voltamos a vindeira semana. Somos 25 socios e estamos todos por levantar outra vez a antigua Feira de Gando. Varios centos de persoas acudiron ao longo do día á Feira de Cervo, que rexistrou un novo récord de participación. Despois das transaccións de gando, ata os cativos tiveron en que entreterse desde primeiras horas da mañá. Gustoume moito dar un paseo a cabalo. Que debía ter futuro isto. Cada vez está mellorando máis. E debíase seguir para diante. A mí los caballos me gustan. Montón. Os paseos en cabalos guiados tentan fomentar a afección nos rapaces. Home, que é un animal moi noble. Tú se das cariño, pois el sempre che vai dar cariño, unha afición máis. Gústame moito montar no cabalo, entendos moito, sabes, gustasme a súa forma de ser. Por a tarde, o recinto feiral converteuse nunha pista de carreiras de cabalos e burros. Despois dos trotóns, competiron os asnos cun gañador que xa é veterano. Lago, na Rapa das Vestas e nalgoutras máis que hai por aí que vamos, algunha. Xa hai 6 ou 7 anos que o teño e sempre, pois, tamo non grana sempre, pero bueno, inténtase. Para a recuperación da antiga Feira de Gando, a Asociación de Cabaleiros do Xunco contou co apoio institucional e do sector privado. Para que agradecerlle aos locales, ao Concello e a Diputación de que hoxe se pode facer isto aquí. Pretendemos, desde Inludes, desde a Diputación Provincial, fomentar e apoiar estas iniciativas destas asociacións que, como ben sabemos todos, o fan sin ánimo de lucro. O remate da xornada, gandeiros e xinetes foron premiados pola súa participación e apoio á consolidación desta feira de primavera.